A Confraría de Ribeira recibe este ano máis de 82.000 euros da Xunta para mellorar as infraestruturas do Porto. A directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro destacou que estas axudas mellorarán as condicións de traballo dos profesionais do mar e seguirán impulsando a modernización do sector pesqueiro galego. A Confraría de Pescadores de Ribeira recibe este ano máis de 82.000 euros da Xunta para mellorar as súas infraestruturas portuarias. A axuda, que se destina á construción de novos vestiarios e ao peche da zona do Varadoiro, súmase a un investimento previo de máis de 450.000 euros en equipos como carretillas e máquinas limpiadoras, que melloran as condicións de traballo na lonxa. Estamos visitando hoxe a lonxa de Ribeira no marco da estreita colaboración que existe entre a Consellería do Mar, a Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, a que represento, e as distintas cofradías de Galicia. Pois neste caso achegámonos á Confraría de Ribeira para ver os distintos investimentos que se fixeron con cargo a distintas axudas que foron financiadas desde a Consellería do Mar entre os anos 2022-23 aproximadamente ata a actualidade. Na lonxa fixeron os investimentos aproximadamente por uns 450.000 euros entre os anos 2022 e 2023, pois en carretillas, máquinas limpiadoras, fregadoras, unha máquina clasificadora de polvo, elementos todos eles precisos para o traballo diario da lonxa que melloran a eficiencia e a eficacia no seu funcionamento e melloran tamén as condicións de traballo dos traballadores da lonxa. En este ano 2025 concederonse axudas para distintos equipamentos, tamén dentro do que son as instalacións do Porto de Ribeira. Pois vimos a que nos mostren os froitos de todos estes investimentos e ver o seu funcionamento. A directora xeral tamén subliñou a continuidade destas axudas co obxectivo de garantir o benestar dos profesionais do mar e a modernización das infraestruturas portuarias. Estamos a traballar nas axudas dos vindeiros anos, do ano vindeiro, que vamos a intentar por todos os medios que este año saian a través de anticipados de gasto, vale? Para que poidan ser resoltas con maior rapidez que o ano pasado. En lugar de resolver no primeiro semestre, intentaremos no primeiro trimestre do ano telas resoltas. Vamos a traballar, a poñer todos os esforzos na máxima axilidade para poder sacar todo este tipo de axudas a través da vía do anticipado de gasto, que se publiquen no mes de decembro aproximadamente. A visita tamén incluiu un encontro co patrón maior, quen compartiu as inquedanzas do sector, especialmente en relación ao marisqueo e a necesidade de obter semente para a rexeración dos bancos marisqueiros. A necesidade que temos ahora mesmo, non solamente aquí en infraestructuras, é moito menos o que estamos agora traballando. A Consellería, pois é o problema que temos con marisqueo, non? Como digo, con marisqueo, sabíamos que era moi difícil pedir semente para a regeneración dos bancos marisqueros, pero, éramos todos, era todo Galicia pedindo, e non había semilla para todos. Este ano sí que nos tocará a nós, este ano non nos tocou, pero para o próximo ano sí que vamos a solicitar tamén que se nos diga unha pouca semente para regenerar os bancos, non? Que é o máis importante para que o futuro se arregle un pouco mellor. Unha colaboración entre a Consellería do Mar e a Confraría de Ribeira que segue a mellorar as condicións do sector pesqueiro, clave para a economía galega.